Ola, boa tarde. Unha eclipse total de sol é un fenómeno astronómico prácticamente único na vida dunha persoa. Na Península Ibérica non se pode contemplar unha dende o ano 1912 e o vindeiro mes de agosto Galicia vai ser un punto de observación ideal dunha eclipse deste tipo. A primeira e última que veremos moitos de nós. Non é o caso de Óscar Blanco, divulgador astronómico coruñés e fotógrafo destes fenómenos. Viaxou arredor do mundo para captar co seu obxectivo eclipses totais e por primeira vez poderá gozala dende a súa propia casa. Sobre todo a franxa máis ao norte da provincia da Coruña, case toda a provincia de Lugo e un trociño, vamos a decir, da parte máis oriental e norte da provincia de Ourense, onde se pode ver total. Falando de cidades, tanto Ferrol como Lugo e Coruña é total, mentras que as outras 4 cidades non é total, é parcial, moi tapado, pero non chega a ser total. E a diferencia é moi importante, ese matiz é moi importante. Penso que vale a pena que a xente se desplace á zona de totalidade. Estamos en tempo de filloas e onde a saben facer as mil maravillas en Lestedo, no concello de Boqueixón. Por iso teño unha festa de interese turístico nacional dedicada a este doce salgado. Andrea. Sí, efectivamente, e ademais este é un ano de récords, porque segundo nos contan dende a organización, en total no programa vanse superar as 100.000 filloas, e isto é, por suposto, grazas a estas máquinas filloeiras que vedes aquí ás miñas costas, pero sobre todo o traballo humano, e nós neste Galicia Noticias, nos Intres, imos falar cunha desas persoas que o fai posible. E no Carballiño, o Entruido vive os seus últimos momentos coa celebración da festa da cachucha, con charangas, con folións, comparsas e os restaurantes cheos para dar conta do xantar, Demetrio. Si é que mellor forma para despedir o Entroido, un Entroido pasado por auga que ter un día solleiro e degustar unha cachucha como que se vai degustar neste establecemento no Arrabal, ao redor de 20 e pico establecementos daqui do Carballiño ofrecerán a todos os seus comensales hoxe cachucha, 31ª edición da Festa do Cachucha. Que mellor forma de despedir un Entroido, está claro. Comezamos con un incendio. Un lume arrasou por completo unha casa deshabitada no casco histórico de Mondoñedo. No inmoble non vivía ninguén, estaba pendente de ser restaurado, pero carón, hai vivendas e os residentes foron evacuados por precaución. O lume orixinouse a primeira hora da mañá e os bombeiros do Parque de Barreiros ocupáronse de extinguir as lapas. Nestes momentos continúan no lugar arrefriando o edificio. Os veciños evacuados xa están de novo nas súas vivendas. Chamáronos sobre as 7 da mañán, porque estaba ardendo unha vivenda antiga de madeira con 2 vivendas pegadas colindantes, onde sí que estaban habitadas. Había unha persoa con mobilidade reducida que foron evacuadas pola Garda Civil e polos veciños, e a nosa labor ao chegar centrouse en protexer as 2 vivendas colindantes. Estaba a baleira e a ambos lados había 2 casas efectivamente que estaban habitadas, e delas además con persoas maiores con discapacidades, que, bueno, uns rapaces que ainda estaban de noite de juerga do que era que foi o Antroido onte o desfile, pois axudaron a sacar rapidamente e non houve maiores consecuencias. Moi curioso, nas últimas semanas detectáronse preto de 3.000 aves mortas ou moribundas na costa galega, sobre todo nas Rías Baixas. Moitas delas son exemplares de arao papagaio. Trátase dunha situación excepcional debido aos continuos temporais, aínda que non se descarta que unha parte da mortaldade teña que ver co chapapote ou cun gromo de gripe aviaria. Nas praias galegas, sobre todo nas orientadas a mar aberto, localizáronse centos de aves mariñas mortas ou moribundas desde o mes de xaneiro. Unha de cada 3 son exemplares de arao papagaio, unhas aves que viven en alta mar e que todo indica que están sucumbindo aos continuos temporais deste inverno. Todos estes trens de borrascas sucesivos o que fixeron foi dificultar a súa alimentación. Estas aves pois acabaron debilitándose tanto que ao final acabaron morrendo sen depósitos graxos de frío. Hai algunhas aves afortunadas que chegan vivas e poden ser recollidas por voluntarios e levadas aos centros de recuperación de fauna, neste caso que temos aquí ao lado en Oleiros, para a súa eventual recuperación. Voluntarios do Grupo Naturalista Hábitat limparon esta fin de semana unha praia de Oleiros e atoparon varios araos papagaios
é un araíño atlántico, unha ave da que hai moi poucos rexistros en toda a Península Ibérica. Por iso, para os ornitólogos, esta é unha situación que hai que documentar. Estas aves que nos atopamos veñen a engrosar unha lista de exemplares que están ahora mesmo contabilizándose tanto en Portugal como en Francia, nas Illas Británicas, tamén a nivel galego, por suposto, e outras comunidades autónomas, e así pois temos unha maior idea acerca da bioloxía desas aves en canto a súa hibernada. Nós temos registrado alrededor dunha decena de exemplares de arao papagaio que viñan con alelas das Illas Británicas. En concreto, un deles superaba os 20 anos de idade. Son aves moi lonxevas. Algún dos paxaros está manchado de chapapote e existe o risco de que poidan ser portadores da gripe aviaria, así que hai que tomar precaucións. No caso de atopar a unha ave mariña viva, neste caso chamar ao 112 ou os centros de cooperación de fauna para que persoal cualificado e formado poida recoller esta ave e levar ao centro de cooperación de fauna. As persoas que atopen este tipo de aves mariñas mortas non as toquen, hai que lembrar que estamos en alerta por gripe aviaria e aínda que non se confirmou aínda ningún positivo, sí que existe o risco de que algunhas destas aves sexan portadoras. Pois a chuvia e a falta de mantemento fan que as autovías se enchan de fochancas que representan un serio perigo ao volante. Transportistas e condutores denuncian o mal estado do pavimento e din que en algunhas zonas, concretamente da A6, o firme está seriamente deteriorado. Non é un campo de minas, trátase dun carril de aceleración para incorporarse á A6 en Lugo. Abandonado todo. Sí que está realmente mal. Hai moitos baches e iso e non está moi ben para andar, a verdade. De Outeiro de Rei a tal Coruña, a zona de camións está bastante estropeada. Encontro muito mal, porque está muito emburacado ainda, e por causa da chuva, não sei o que, né, o estado não está bem. A cantidade de auga caída esta temporada acabou por pôr en evidencia o deficiente mantemento das autovías. As fochancas aparecen como cogomelos nas A6 o seu paso pola provincia de Lugo. Iso din os condutores que circulan por ela e que coinciden en cualificar o seu estado de lamentable. Levo cada susto porque hai sitios onde non das esquivado ningún bache, onde non das feito outra cosa que pillar algún bache e te levar algún susto de pinchar algunha roda. Máis dunha roda queda nas fochancas e os amortecedores sofren. Se te vas algo despistado, alá quedan as rodas. Eu de momento salvei, pero bueno, pues está todo mal. Muy mal. Tiene unos hoyos, hace muchas averías en los vehículos, reventones de rueda cada poco, accidentes, son un gran problema. Que dan pena, realmente, o sea, notase a falta de previsión, non? E de investimento a hora de mantelas, porque isto non é cousa dun día, non? É consecuencia de moito tempo sen invertir e sen arranxalas. Falan de que o problema é da chuvia, e parece como se nunca chovera en Galicia, non? Creo que levamos toda a vida con agua nestas terras, non? Os transportistas levan tempo pedindo actuacións integrais no firme da 6 e da 8 porque os parches, ben se ve coa chuvia, teñen unha vida limitada, unha solución temporal que pode acabar transformándose nunha trampa para rodas. Ademais, e máis importante, dos posibles danos materiais, o mal estado da calzada representa un risco para os usuarios das vías. Bastante prudência, porque senão pega um salavanco e o caminhão fica desgovernado. Levamos 12 rodas, a maioría dos trailers, e o risco de atopar con un bache dese tamaño que pode provocar un reventón dunha roda, con unha salida de vía dese mesmo vehículo e con risco de perdas humanas, non? Piden un reasfaltado integral, polo menos das zonas máis deterioradas. Veciños de Raíces en Ames, preto de Santiago, denuncian a desprotección dunha ponte sobre a vía do tren que carece de valado de seguridade. Aseguran que hai 3 anos que desapareceron a maioría das reixas metálicas e ninguén as repuxo. As dúas que quedan están suxeitas con arames. Esta ponte sobre a vía do tren comunica as aldeas de Raíces e Tarrío en Ames. É lugar de paso habitual de xente que sae camiñar pola zona, pero non todos repararon na ausencia de elementos de protección fundamentais como valado metálico. Foi Carlos, que ten unha casa pola zona, que deu a voz da alarma hai xa 3 anos, cando se supón que as roubaron. Co conseguinte risco que isto supón que caigan encima, porque estas vallas non son de cartón, estas vallas pesan, ou imagino que pesarán bastante, e como caigan encima da catenaria van caer encima da vía, non sei se están esperando a que haxa un accidente, ou algo, porque eso non o vexo ni medio normal que nadie se fijara no roubo destas vallas. Isto foi pola mañán,
Isto roubaron pola noite, pola mañá cando vin a pasear por aquí xa faltaban as vallas, pero hai, xa digo, 3, 4 anos ben a gusto. Ainda un día así de chiste miramos por si estarían por aí tiradas ou así, pero nada, o que veu cargounas e levounas. Carlos deu aviso, pero 3 anos despois a ponte segue sen proteccións e as reixas que quedan en pé non ofrecen moita seguridade. Chamei á policía para que viñeran a mirar isto e mandaron a alguén, non sei quen foi o que veu uns señores aquí con un coche e pararon e meteronlle uns alambres. O único que fixeron foi meterlle uns alambres que levan así 3, 4 anos. Os veciños denuncian a deixadez das autoridades e o risco que supón a ausencia do valado de protección. Moito risco, digocho de verdad que a veces estamos así por aquí e ves vir algún pai que lle gusta enseñarlle o tren aos nenos e eso, e póñense aí asomados e a min póñenme nerviosísima, mira, de verdad. Que me poñen nerviosa porque é un peligro, porque un neno logo salta e un maior que se lle por facer tonterías tamén. Tamén lles preocupa algunha das árbores que ameaza con caer en riba da catenaria. Pasan uns minutiños das 2 e facemos agora a nosa visita habitual a través das cámaras da páxina G24.gal e empezamos en Sanxenxo, onde vemos que como onte o anticiclón deixa ceos despexados e un ambiente agradable para gozar da mañá do domingo. A temperatura, iso sí, é un pouco fresca. 10 graus están marcando agora mesmo os termómetros. Despexado tamén en Santiago, na capital de Galicia. Vemos en directo unha animada praza do Obradoiro, onde hai 13 graus de temperatura, e a mesma temperatura no norte, en Ortigueira, agradable mañá de domingo na vila do norte do país. E imos ata o sur, con esta fermosa panorámica da Guarda dende o monte de Santa Tegra. Vemos tamén a comarca do Rosal, a Ribeira do Miño, e ata, fíxense, vese a veciña Portugal, vese Camiña. Gozan nestes momentos duns agradables 15 graus de temperatura. E imos rematar no interior, no concello ourensán da Rúa, que leva a palma con isto da temperatura porque están, atención, a 17 graus. Ese que ven agora mesmo é o encoro de San Martiño. Un divulgador astronómico galego leva percorrido o mundo para ver eclipses totais de sol. Este verán non terá que desplazarse da súa casa na Coruña. Estivemos con el, explicounos como ver esta eclipse de agosto en todo o seu apoxeo. Afeccionado desde neno á astronomía, Óscar Blanco estuda hoxe os astros de xeito profesional. Atraenlle os eclipses e viaxa polo mundo para fotografalos. Leva 9, o 10º observarao desde a súa casa na Coruña este 12 de agosto. É un momento moi intenso, non se fai noite pechada, é unha especie de crepúsculo estrano, empezamos a ver 1 ou 2 estrelas como moito, pero si se ven algúns planetas, e sintes que estás baixo a sombra da Lúa. É algo curto, porque o eclipse vai durar un minuto e pouco, depende da zona, pero é un momento moi intenso. Eu levo moitos polo mundo e penso que vale moito a pena. E en que zonas de Galicia se vai ver mellor? Segundo Óscar, canto máis ao norte. Sobre todo a franxa máis ao norte da provincia da Coruña, case toda a provincia de Lugo e un trociño, vamos a decir, da parte máis oriental e norte da provincia de Ourense, onde se pode ver total. Dentro falando de cidades, tanto Ferrol como Lugo e Coruña é total, mentras que as outras 4 cidades non é total, é parcial, moi tapado, pero non chega a ser total. E a diferencia é moi importante, ese matiz é moi importante. Penso que vale a pena que a xente se desplace á zona de totalidade. Para a maior parte da xente, o do 12 de agosto será o primeiro eclipse total de sol na súa vida, unha ocasión única. Moita xente terá visto os eclipses parciales, seguramente, terá usado este tipo de gafas, de filtros, pero no momento da totalidade, iso que habería que explicar moi ben, nese minuto e pouco que vamos ter o sol tapado por a lúa, isto non fai falta, isto hai que quitalo, para poder disfrutar deste fenómeno da totalidade. Entonces, con sentido común, evidentemente, se miramos o sol durante o eclipse e aínda non está tapado, teremos que usar isto, pero cando chega a totalidade non. O anterior eclipse total de sol na Península Ibérica foi hai máis de 100 anos e durou un segundo. Despois do de agosto, o seguinte será visible na zona da Mariña, pero haberá que agardar máis de 150 anos. En Lestedo, no concello de Boqueixón, na Coruña, son uns especialistas en facer filloas en que queden o punto. Tanto é así que a festa deste 12 Salgado típico é unha festa que é de interese turístico nacional. E ata Lestedo mandamos a Andrea Otera. Hola, Andrea.
Hola, sí, que tal? Estamos aquí nesta 43 edición da Festa da Filloa del Estedo. Hoxe o tempo acompaña, unha edición moi exitosa porque tamén, como dicimos, hai moito traballo detrás e nos estamos con Xosé Manuel Lobato, que é voceiro da Asociación Cultural da Filloa. Que tal, Lobato? Grazas por atendernos. Vaya éxito de día, non? Impresionante, é dicir, a Filloa sempre trae sol, de feito xa semella un sol. Estamos absolutamente abraiados polos días que nos saíron tanto onte co fol como hoxe co día auténtico da Filloa. Vemos aquí estes traballadores que dende primeirísima hora da mañá están aquí traballando e sacando miles de filloas, non? Sí, efectivamente, é dicir, porque a programación da Filloa é unha especie de nomenario coroado hoxe polo gran día. Hoxe é o día culme. Pero esta xente leva traballando desde o venres pasado e todos os días, é dicir, pois con turnos, aquí movemos sobre 300 persoas, veciños del Estedo, que traballan, e ademais traballan, é dicir, de maneira pracenteira, porque se sinten identificados ca festa, eles e os seus devanceiros foron quen realmente fundaron a festa, quen a crearon, e agora, pois, os que vimos detrás, pois, temos que seguir con ela. Estámola transmitindo, de feito, na nosa programación temos a festa da Filloíña, que é para os nenos, é dicir, eles son os que fan todo, fan música, na festa da Filloíña, fan os seus atranques, fan o pregón, fan todo. É dicir, que estamos preparando as novas xeracións para que isto, pois, siga. É dicir, agora mesmo somos unha festa de interés turístico nacional, pero aquí sempre aspiramos a máis. É dicir, co pico sacro, oye, pois podemos chegar a calquer sitio. Sí, ibache tamén comentar, os que non estén aquí a esta hora ainda teñen tempo pola tarde de vir comer filloa e escoitar música tamén, estar na festa. Por suposto, aquí a música non para, é dicir, aquí agora, están co pregón, cos atranques dos xenerais, que é algo maravilloso, é moi visual, é dicir, despois dun desfile impresionante, onde participan máis ou menos 50 xenerais, pois, toda a tarde aquí convidamos a todos os telespectadores que veñan, que nos visiten, é xente agarimosa, xente que sempre recibe cos brazos abertos, entón non esquecerse que a festa en Lestedo aínda sigue. Venga, aquí os agardamos. Pois xa escoitastedes, estades ainda a tempo de vir esta tarde. As filloeiras non paran de fumear en Estedo no día grande da súa festa. Desde as 8 da mañá levan preparando unhas 2000 filloas por hora. Estamos aquí a tope, nada, un unta, outro bota, damos a volta e sacamos para que todos comades o mellor posible. Cunha máquina a presión e nada, para sacar filloas a máximas que damos sacado para que salgan frescas e poder venderlas. Prepáranas para todos os gustos, doces, salgadas, recheas e tamén á pedra. Máis riquísimas. As mellores, como que vou dicir o que vivimos aquí. Ricas. Está moi boa. Sí. Cantas comiches xa? Moitas. Eu proveinas, claro, xa as provei. E mirás que levo. Eu é o primeiro ano que vim, está moi ben isto. Eso porque as pagamos, que se foran gratis comíamos moitas máis. Eu creo que as dos están boas, o que pasa que as da pedra saben como máis tradicional, máis estar no pobo, e as outras saben máis como a cidade, parar nun posto a compralas. En Lestedo levan 43 anos organizando esta festa declarada de interese turístico nacional. A celebración convertiuse en todo un emblema da parroquia. Xa ves, a xente, todo o mundo colaborando, tanto maiores como pequenos, é un placer. Isto o da filloa xa é un sentimento. A ver, levamos 43 anos. Ao ser declarada como interés turístico nacional, acude moita máis xente, hai máis publicidade, hai máis traballo, hai que botar aquí 15 días traballando e preparando todo, e nada, igual que sempre. Durante toda a xornada, as filloas poderán degustarse no campo da feira del Estedo e pola noite seguirá a festa. E a noite, charanga, grupo e Orquesta París. Moi ben, pois a ver, anima a xente que veña. Animarvos a todos que participedes, que viñades a esta festa del Estedo. Descobride a filloa del Estedo. Moitas gracias. Vai anuncio. Ben, pois sabiron que os gustos andan repartidos entre as filloas de pedra e as das filloeiras de ferro fundido. A fabricación de ambos os utensilios mantense co paso dos anos e as marmorerías e as fundicións do país teñen reservas durante todo o ano que se acaban esgotando chegando o entruido. Pedras e filloeiros viaxan mesmo a diáspora, aló, onde, claro, haxa morriña.
En canto a recenda Entroido na Barcala, Julio do Rosso prende lume na lareira para quecer as 5 pedras filloeiras da casa e dan filloas finísimas e crocantes. Xa non teño falta de darlle a volta, porque está aí a filloa xa para sacar. Antes había canteiras para picalas, pero agora ou se herdan ou se encargan. Nestas datas, este taller de pedra da Baña non para de fabricalas e as ferraxerías da zona de vendelas. Unha de 50 por 50 custa 80 euros. Na casa de calcar veciño pois ten 2, 3, incluso 4 pedras. Ten que ser un granito silvestre do país e asegurarte ben que nunca quede seca e, bueno, lume ao mínimo. Fundicións como esta en Rois levan 60 anos facendo filloeiros de ferro do mesmo xeito. A última fundición, 8 toneladas, deu para 300. Sobre 1000 e pico, 2000 filloeiros cada ano. Nós imos facendo un pouco durante todo o ano para que chegara a época de ter un estocaje, senón. Desta fundición e algún dos filloeiros vellos da festa da filloa de Lestedo. Din que canto máis vello, mellores filloas. O filloeiro é antigo, bueno, moito mellor, efectivamente. Dan filloas máis pequenas e húmidas cas da pedra, pero nin os de Lestedo nin os da Barcala cambian unhas por outras. Nin hai por qué. Ben, pois outro dos pratos típicos de inverno e que rodea o Entruido é a cachucha. No Carballiño, na provincia de Ourense, teñen unha fonda tradición preparando e comendo este prato e xusto hoxe fanlle homenaxe Demetrio. Por certo, antes de nada, aquí estamos no Carballiño a 16 graus, así que unha magnífica forma de despedir ese Entroido, decíamolo, con esa cachucha. Loli, esos chouritos teñen unha pinta estupenda e temos a Mila, que é unha das responsables deste establecemento do Arrabaldo. Moi boas. Hola, bo día. Decía que mellor forma para despedir o Entroido, temos sol, 16 graus e con cachucha. E con cachucha, e cunha festa, porque o noso concello fai unhas festas maravillosas. En que consiste hoxe a celebración da cachucha? Hoxe a celebración da cachucha, aparte de ser unha grandísima festa, consiste en alabar un dos produtos gastronómicos máis maravillosos que temos en Galiza, que é o noso porco, coas súas berzas, cos seus dulces, as orellas, os melindres. E pois no menú de hoxe, para que o prato da cachucha sea perfecto, que non debe faltar nese prato? Home, o cachucha, a súa costilla, os seus chourizos, o esencial nun bo cocido, que estes cocidos son contundentes, Son alrededor de máis de 20 estabelecementos que participades en todo o Carballiño. Correcto. Precios que van entre os 20 e os 40 euros. Correcto. Por plato. Sí. E hasta cando? Hasta canto? Hasta cando vai durar hoxe? Hasta cando? Hombre, hasta co corpo aguante, eso sin lugar a duda. Moi ben, pois mira, deixote que sigas traballando porque estades esperando os comensais que aínda non chegaron. Bueno, temos aí algúns, pero ven aquí unha gran comparsa que é Festra de Troula, no Mesón o Arrabaldo, no Carballiño. Seguramente dentro dun ratillo no informativo xa estamos con eles. Mila, un placer. Deixamos que siga tamén Loli aí preparando eses pratos e, como dicíamos, que magnífica forma para despedir ese Entroido que foi pasado por auga con estes 16 graus aquí no Carballiño con día de xustiza de sol e degustando un prato hoxe desta 31ª edición da cachucha daqui do Carballiño. Grazas, Demetrio. Pois Lugo despide o Entruido co desfile do domingo de Piñata de Lourenzá. Contanoslo, Noelia. A localidade encherase de cor e música a partir das 4:30 desta tarde. O desfile do domingo de Piñata é xa un referente en toda a provincia pola súa orixinalidade e tamén pola súa alta participación. Comparsas, charangas e carrozas animarán as rúas da vila, repartiránse nas distintas categorías ata 5.000 euros en premios. O desfile promete se converterse en punto de encontro de familias, grupos e veciños que queiran sumarse a esta celebración. Lourenzá non será a única localidade que hoxe exhiba os seus mellores disfraces, tamén en Quiroga, que hoxe recupera o seu desfile tras suspendelo a semana pasada por mor da chuvia. Grazas, Noelia. E hoxe é domingo, pero na Coruña podemos pasar unha tarde de compras. É o que nos ofrece o mercado vintage con prendas das mellores marcas por menos de 10 euros, Mariola.
Si a cita promete devolver as tradicionais ringleiras de público que se veñen repetindo en cada edición do Mercadillo Vilis. Son máis de 2.000 prendas de segunda man, todas elas de coñecidas marcas. Unha oportunidade única de renovar o armario por un prezo de 9 euros cada prenda. Ademais, está disponible unha zona con pezas máis exclusivas, neste caso a metade do seu prezo inicial. A entrada é de balde, pero se o desexan poden adquirir unha entrada VIP que lles permite entrar 30 minutos antes da apertura, evitar esperas e mesmo conseguir regalos sorpresa. Todo no seu emprazamento habitual, a sala DJ Room na Costa da Unión. Gracias, Mariola. E marchamos ata a fin de semana que ven coa música e co fito que un mozo de Santa Comba de tan só 17 anos alcanzou estes días. Elegido o que é o mismo Saúl Rodríguez é actualmente un dos artistas máis escuitados en toda España coa súa canción Darche. Está dentro do top 10. Ademais, en galego, un éxito dun mozo de tan só 17 anos do que seguro oiremos falar máis. Quedan con el. Feliz domingo. Millones pregunto por nós, que fai tempo que non nos vemos.